Ola, benvidas, benvidos unha tarde máis ao noso curso de Lingua e Cultura Galegas da Aula Galicia Aberta. Hoxe, como sempre, ímonos desplazar a un lugar de Galicia para que, neste caso, unhas veciñas nos ofrezan o seu bo facer no que a música galega se refire. Mais concretamente, hoxe imos viaxar ata Zobra, en Lalín, na provincia de Pontevedra, e imos ter un vídeo co que imos iniciar esta clase onde varias veciñas da Bisbarra do Deza, territorio da Pandeireta, nos gravaron un vídeo cara a finais dos 90 e onde podemos ver, como dicía antes, o seu bo facer. Así que dentro vídeo e seguimos falando nun intre. Pois excelente vídeo, como sempre, espero que desfrutarades desta grandísima achega, como sempre, e, como vos dicía, estamos hoxe no lugar de Zobra, en Lalín, no interior de Galicia, neste caso, na provincia de Pontevedra. A onde pertence este lugar? Pois pertence á comarca do Deza, que está formada por, como vos dicimos na diapositiva, por Agolada, por Dozón, por Lalín, Rodeiro, Silleda e Vila de Cruces. Neste caso, no caso concreto de Lalín, dicimos que se trata do quilómetro cero de Galicia por tratarse dunha ubicación que está pois bastante céntrica, aínda que detrás desta denominación, hoxe moi popularmente coñecida e estendida, atópase tamén un conflito de intereses que non pasou desapercibido por case ninguén, pero vaya, desto podemos falar despois na hora do coloquio. Como sempre, se queredes pasarvos por esta comarca, tedes lugares de interese tales como os que se recollen aquí, como a Fraga de Catasós, no caso de querer desfrutar da natureza, o Pazo de Liñares, máis dende a arquitectura, o Museo Ramón María Aller, tamén de grande interese cultural e turístico, ou a área recreativa de Mouriscade, entre un longuísimo, etc. Destacar que, neste caso, como vos dicía hai un pouquiño, atopámonos no interior de Galicia, polo tanto, afastámonos neste caso desa zona de costa da que falamos
en sesións anteriores, e aquí pois tamén temos un valor paisaxístico enorme que non só se atopa pois nestas fragas ou nestes lugares e non noutros miradoiros e outros sitios que non aparecen recollidos nesta diapositiva, pero que son de igual importancia para que poidades pasar por eles. Por último, nas festas e celebracións destacamos, entre outras moitas, a Festa das Dores, a Feira do Cocido de Lalín, que seguro que a coñecedes como gran festa gastronómica de interese turístico, ou a Festa do Xamón de Bermés. Neste caso, a diapositiva vese acompañada por unha imaxe moi icónica, neste caso, de Lalín, que é esta figura que se atopa no centro de Lalín, precisamente, que é unha estatua do porco. Por qué? Porque, precisamente, é Lalín este lugar onde se lle dá, pois, maior importancia, se queredes, a figura deste animal precisamente pola tradición, neste caso gastronómica, non? Que se xera arredor do cocido, polo tanto, da utilización que se fai das carnes do porco neste caso. Continuamos, como sempre, como xa pasamos por estes lugares, por estas comarcas, por esta ubicación non xeográfica, saltamos a parte de lingua e sociedade, porque nos atopamos, como seguramente xa todas e todos sabedes, porque sodes persoas expertas na materia, atopámonos no bloque occidental. Polo tanto, mantemos os rasgos dialectais típicos deste bloque. Se queredes saber máis sobre as características dialectolóxicas do bloque dialectal occidental, neste caso que é no que nos atopamos hoxe, podedes consultar directamente pois outras leccións anteriores onde xa pasamos varias veces por este mapa dialectal de Galicia. E, se aínda así, pois tedes algunha dúbida ou algunha curiosidade, sempre podemos comentar, na parte de despois do coloquio. Que vos traemos hoxe, a cambio desa diapositiva de lingua e sociedade? Pois algunhas notas máis, como vos digo aquí, sobre literatura galega. Non sei se lembrades que hai algunhas sesións, falamos brevemente sobre os inicios da literatura galega dende a Idade Media ata o século XIX aproximadamente. E hoxe retomamos este punto do século XIX e movémonos cara ao século, XX e XXI, para falar de alguna forma deses movementos literarios ou desas obras literarias e autores e autoras literarias que, de alguna forma, nos levaron á tradición da narrativa tal e como a coñecemos hoxe. Neste caso, que temos no século XIX? Pois no século XIX temos o coñecido e recoñecido como rexurdimento. Por que rexurdimento? Porque non sei se vos lembrades desta sesión anterior na que falamos sobre literatura galega, onde vos dixen que a literatura galega non sempre gozou de tan boa saúde como noutras épocas históricas, non? Entón, precisamente o rexurdimento do século XIX recolle nese título, non? Académico, se queredes, literario, non? De alguna forma, recolle ese rexurdir da literatura, das letras galegas nese punto. A quen destacamos? Isto é un pouco o repaso do que xa fixemos outro día, pero lembrádevos, aquí destacamos os cantares gallegos de Rosalía de Castro, por exemplo, o Divino Sainete de Curros Enríquez, os Queixumes dos Pinos de Eduardo Pondal, que seguro sabedes lle dá tamén letra ao himno de Galicia, que aínda temos hoxe en día, o Catecismo do Labrego de Valentín Lamas Carvajal ou Maxina ou a filla espúrea de Marcial Valladares. Calquera destas obras forman parte, e algunhas outras que, obviamente, por espazo, tempo e cuestións loxísticas, pois non están aquí recollidas, pero estas obras forman parte do núcleo duro, digamos, do rexurdimento, do rexurdir da lingua e da literatura escritas, neste caso, en galego. Século XIX e rexurdimento, pasamos directamente ao século XX, que nos leva aquí ata o ano 1950. Que temos aquí no 1950, máis pormenorizadamente? Pois as Irmandades da Fala, o Grupo Nós, o Seminario de Estudos Galegos ou a Xeración dos 25. Sobre estes tamén pasamos de esguello nalgúnha sesión anterior e aquí destacamos autores como Antón Vilar Ponte, calquera das súas obras que o mellor coñecedes ou xa lestedes ou seguro tedes nos vosos centros galegos, nas bibliotecas, calquera das súas obras é representativa precisamente desta época da literatura galega. O Grupo Nós, importantísimo, non só pola súa revista, senón a agrupación, os agrupamentos que se xeraron arredor deles e todo o que iso supuxo, e aquí destacamos, seguro que os arquicoñecidos Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, ou Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Pasamos ao Seminario de Estudos Galegos, tamén outro grupúsculo, outro grupo que se xerou, que se crea para revitalizar, para reivindicar, non? As letras galegas, non a festividade neste caso, senón a recollida por escrito, non? Da literatura galega. No Seminario de Estudos Galegos xerado a
arredor da Universidade de Santiago de Compostela e da Facultade de Filoloxía e Historia por aquel entonces, destacamos figuras como a de Ricardo Carballo Calero ou Xosé Filgueira Valverde. Pasamos posteriormente a tamén coñecidísima xeración dos 25 con un expoñente fundamental como Manuel Antonio e aquí momento de parón porque estala a Guerra Civil e pois córtase toda esta transmisión literaria que se estaba producindo dende o rexurdimento ata o momento actual. Que acontece? Ano 1936, estoura a Guerra Civil Española, polo tanto, a repercusión tamén chega a Galicia, obviamente, como parte de España, e as persoas que pois, publicaban en galego, que escribían en galego, a partir de que remate a guerra, a partir do 39 aproximadamente, e cando se fai máis cruenta estas pois, persecucións por parte do bando sublevado, non? Teñen que emigrar a maioría deles. E por iso, polo que tamén tedes aí probablemente na Argentina, en Uruguai, na quinta provincia, non? En Bos Aires e demais, e por iso polo que tamén temos tanta tradición e lle debemos tanto a eses lugares que foron espazos seguros, non? Para que a literatura e a lingua galegas seguiran existindo máis alá dos límites xeográficos de Galicia dentro da Península Ibérica neste caso. A quen destacamos neste punto? Pois a Luis Seoane, por exemplo, ou a Eduardo Blanco Amor. Pasamos ao século XX, pero a partir de 1950, cando se empezan a retornar algunhas persoas, a empezar a facer algún tipo de publicacións, a reunirse, intentar burlar a censura de algunha forma, e aquí destacamos pois a editorial Galaxia, con Ramón Cabanillas, Ramón Otero Pedrallo e Bernardino Graña como principais expoñentes. Celébranse, ademais, no ano 63, os 100 anos de Cantares Gallegos, polo tanto, que pasa no 1963, pois que se inicia esta tradición que hoxe xa temos como natural e moi nosa, que sería o Día das Letras Galegas, precisamente nace por esa conmemoración dos 100 anos da publicación da obra de Rosalía de Castro de Cantares Gallegos. Falamos posteriormente doutro movimento literario importantísimo, a nova narrativa galega. Destacamos neste punto dous escritores fundamentais, pero poderíamos falar de algúns outros que tamén iban combinando, non? As características, pois, por exemplo, da xeración Galaxia ou da xeración da editorial Galaxia, que despois tamén poderían ser parte da nova narrativa galega, e aquí, dicía, destacamos a Blanco Amor, Eduardo Blanco Amor, ou Ángel Fole. Se pasamos á chamada xeración do 36, formada neste caso por Álvaro Cunqueiro e Aquilino Iglesias Alvariño, pois tamén atopamos outro núcleo de persoas escritoras que se agrupan arredor dunhas características sociopolíticas, temáticas e demais, e por iso pois, se lle chama a xeración neste caso do 36, porque comparten, ademais das vivencias históricas e políticas, sociopolíticas que vos dicía antes, pois outras características que tamén se traducen ou se mostran de algunha forma na súa literatura. Temos tamén aquí a promoción de Enlace, destacamos neste caso a unha muller, por fin, todo hai que dicilo, Luz Pozo Garza, ou a Antón Tobar, outro autor importantísimo desta época. E, por último, o que temos aquí sería a xeración das festas minervais nesta literatura do século XX a partir de 1950, e aquí situamos a Xosé Luís Méndez Ferrín, a Uxío Noboneira ou a Xoana Torres. Que temos na xeración das festas minervais que tedes aquí en vermello? Pois tres acontecementos moi importantes. Por un lado, as mostras de teatro importantísimas tamén para seguir pois puindo de algunha forma estas cuestións de revitalización e de reivindicación da presenza da lingua tamén nas obras non escritas, nas obras literarias de todos os tipos. As mostras de teatro quedan por aquí. A Asociación O Facho, tamén moi importante na supervivencia e na revitalización das linguas e da cultura galega por extensión, ou outra agrupación cultural, sempre as agrupacións culturais como punta de lanza non? Do mantemento da tradición da lingua e da cultura galegas, pois a agrupación cultural Abrente, entre outras cuestións que ao mellor non están aquí por falta de espazo, tempo e logística principalmente. Que temos a finais neste último punto do percorrido que tedes aquí na diapositiva? Pois a finais do século XX e o século XXI, que é no que nos atopamos agora mesmo. Que temos? Unha diversificación, unha proliferación enorme de voces e de tendencias. Hoxe en día,
Afortunadamente, despois de todas estas épocas históricas polas que pasou a literatura e a lingua por extensión galegas, non? Temos unha diversificación de voces e de tendencias que nos leva a ser, a ter, mellor dito, unha tradición literaria moi rica. Incluso, hoxe en día, xa temos visto pois algún exemplo aquí de obra literaria ou de lectura recomendada e demais. Vedes que a literatura galega non quedou escondida, non, de ningún xeito nun caixón ou non quedou relegada, non, a estes movementos anteriores, senón que ten vitalidade. E senón que non só ten vitalidade, senón que cada vez se van xerando pois máis inputs positivos para que se siga creando literatura en lingua galega. Non sei se vos lembrades que precisamente neste curso, ademais, temos unha madriña excelente, que é Yolanda Castaño, que xa abriu a primeira sesión, unha escritora galega, que escribe en galego, neste caso no eido da poesía, e que ademais é Premio Nacional de Poesía, o cal sitúa, non, a literatura galega, as letras galegas na vanguarda tamén na competitividade, non, do que os premios literarios neste caso pois se refire. Polo tanto, que saibades que a pesar de que os tempos para a literatura e para a lingua galegas non sempre foron excelentes, non, ou non sempre xogaron a favor, pois hoxe en día sí que podemos contar cunha forte tradición e cun forte costume, un maravilloso labor das escritoras e dos escritores en lingua galega que nos sitúan pois nun moi bo punto en materia de literatura neste caso. Continuamos e pasamos directamente á parte de vocabulario. Que traemos hoxe aquí? Pois unha cuestión central, fundamental, que nos serve para comunicarnos, neste caso, en lingua galega. Os numerais ordinais. Agora veremos para que serven cada un deles, pero tedes aquí unha recollida, un vocabulario básico, non? Sobre os numerais ordinais. Cales serían? Pois estes que tedes empezan na columna da esquerda, obviamente, e van ascendendo hacia cara as columnas da dereita. En primeiro lugar, temos primeiramente, vaya redundancia, primeiro, segundo, terceiro, cuarto, así ata décimo, e iso ten flexión de xénero, é dicir, podemos dicir primeiro ou primeira, podemos flexionar cambiando o morfema de xénero. Tamén podemos cambiar o morfema de número, neste caso engadir un S, e poderíamos dicir primeiros ou primeiras, se o obxecto que nos referimos, se o referente, mellor dito, o que estamos facendo alusión, pois ten plural ou non. Dicía que continuamos pois ata décimo, é dicir, todos van cambiando ata décimo, estes son moi regulares, primeiro, segundo, terceiro, cuarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, noveno e décimo, pero parecense moito, creo que comparten moitas particularidades, non, na escrita coas vosas linguas primeiras, normalmente. Entón, creo que isto non vos vai xerar ningún tipo de problema. Simplemente, prestad atención a que no caso do numeral sétimo, o que fai alusión ao lugar número 7, o que vai despois do 6 e antes do 8, non leva P antes de T. Fixademos que non é unha gralla, senón que en galego non poñemos ese grupo PT, neste caso, no caso de sétimo, así que non temos esa dobre consoante que é máis oclusiva, no caso do español, neste caso. Chegamos a décimo e pasamos a un que pois pode ser diferente, non? Como un décimo ou décimo primeira ou décimo primeiro. Temos dúas formas de realización. Pode ser o décimo ou o décimo primeiro. O mesmo co número 12, que sería duodécimo ou décimo segundo, e así continuamos esta serie ata chegar ao 9, ao décimo noveno. A partir do décimo segundo ou do duodécimo non temos esa forma condensada, é dicir, non temos duodécimo, no número 13 non temos unha forma condensada, senón que temos dúas palabras. En este caso teríamos décimo terceiro e así ata o 9. Combinamos a palabra décimo e poñemos o numeral ordinal do que falamos ao principio. Décimo terceiro ou décimo terceira, décimo cuarto ou décimo cuarta e así ata décimo noveno ou décimo novena. Para pasar a 20, vixésimo, tamén ten flexión de xénero e número, neste caso, no caso do xénero, sería vixésimo ou vixésima, e a combinación a partir de vixésimo segue a ser igual que acontecía no décimo. Vixésimo primeiro ou vixésimo primeira, vixésimo segunda ou vixésimo segundo, e así ata o noveno, vixésimo noveno. Como hicimos 30? Trixésimo.
ten igual flexión de xénero e número, e os restos dos numerais dentro do 30, da decena 30, fanse igual que o anterior, 31º, 32º e así ata 39º. Pasamos a cuadraxésimo ou cuadraxésima, igual sempre flexión de xénero e número, pasamos a quincuaxésimo ou quincuaxésima, sexaxésimo ou sexaxésima, septuaxésimo ou septuaxésima, e así, igual que os anteriores, e aquí fixádevos que sí que mantemos o P antes do T. Septuaxésimo, parece un trabalínguas, contra sétimo, que tiñamos na primeira columna dos numerais ordinais. Para 90 temos nonaxésimo, para 100 temos centésimo ou centésima, para 1000, milésimo ou milésima, e para millón, para un millón, ou varios millóns, temos millonésimo ou millonésima. O resto vanse facendo igual que as fórmulas anteriores que se condensan na segunda columna. Con todo, como foi un pouco trabalínguas, como vos dicía, se tedes dúbidas, aproveitade escribidas a través do chat. E pasamos aos seus usos, os usos dos numerais ordinais. Para que serven? Pois serven para establecer unha orde que normalmente está seriada, é dicir, serven para establecer unha orde que vai en serie, que está xerarquizada, como unha serie que vai pois de menor a maior normalmente, pero tamén de maior a menor podería ser. Todos os numerais, neste caso ordinais, admiten, como vos dicía na diapositiva anterior, forma feminina e forma plural. Como se realiza cada unha delas? Neste caso, de forma moi sinxela. Para a forma feminina sempre engadimos un A e para a forma plural sempre engadimos un S. A verdade é que aquí non ten máis misterio, non temos o E ou outras formas de cambiar, non neste caso o xénero, senón que é pois bastante canónico de alguna forma. Exemplos, pois foi a primeira ou foron as primeiras. Fixadevos que cambiou o verbo de persoa, polo tanto, agora designa plural e engadimos un S a ese numeral ordinal que está dentro da frase neste caso. No terceiro punto que temos que nas formas compostas, como as que vimos a partir da segunda columna, nas formas compostas só mudaría o último elemento. Exemplo, quedou en 19ª posición ou foron as 13º. Cal é o cambio aquí? Pois que se é singular, non? Quedou en 19ª posición, non cambia nada porque o numeral é 19ª, ten que estar en singular, pero se quero dicir que quedaron 19º, o elemento que cambiaría sería o segundo, o novena, engádeselle unha S. Nunca sería quedaron en 19ª posición, non? De alguna forma. Por iso tamén tedes o seguinte exemplo, foron as 13º. En lugar de cambiar todo o numeral, os dous lexemas, o que temos é que só cambia o segundo elemento. Foron as 13º. E por último, temos que os postos 11 e 12, como vos dicía na diapositiva anterior tamén, admiten unha dobre forma. Podemos dicir un décimo ou 11º, pero tamén podemos dicir duodécimo ou 12º. E aquí a escolla da persoa consumidora, a que máis vos guste ou a que máis fácil vos resulte para vos quedar con ela no voso repertorio lingüístico. Máis cousas que temos por aquí. Pois hoxe imos falar dunha cuestión que saiu aquí nalgúnha clase anterior, que é a cuestión da acentuación. Probablemente saíra, sobre todo, nos vosos comentarios da segunda hora, así que, pois, nunca é tarde para traer un pouco de información ou para botar un pouco de luz sobre a acentuación diacrítica. Que é a acentuación diacrítica? A acentuación diacrítica é ese acento, é esa posición do acento que se pon nunha palabra para diferenciala doutra que se escribe igual, pero que non leva acento. Para mostra que probablemente sexa moito máis fácil, un botón. Así que imos ver esta tabla e tamén a que segue, imos vela en conxunto, é dicir, as dúas columnas á vez. A que me refiro? A que na columna da esquerda temos un A con acento e na columna da dereita temos un A sen acento. Eso precisamente, ese A con acento é un A que ten unha acentuación diacrítica. Ten
unha tilde, neste caso, un acento que non tería por que levalo, pois unha palabra monosílaba, non? Unha soa letra, de feito, que non, xeralmente pois non se tería por que acentuar, pero, en cambio, acentúase para diferenciala precisamente dese outro A que non leva acento. Cal é a diferenza neste caso? Pois tédelo xusto recollido entre parénteses. O A con acento é a unión da preposición a máis o artigo a máis a. E no caso de a sen acento, simplemente temos o artigo. Tamén pode ser o pronome a para o feminino singular ou a preposición, pode ser calquera delas. Cando se xunta este artigo cunha preposición, temos un a con acento, a máis a, que se lle adoita dicir. No segundo chanzo temos bola con un acento no o e unha bola con sen acento no o, perdón. Cal é a diferenza? Pois neste caso que unha vogal abre e outra pecha. Entón, esta diferenza fonética que nos indica pois que unha ten acento e que outra non ten, tamén cambia o significado semántico, neste caso, da palabra. Bola con o aberto refírese a unha esfera e bola con o pechado refírese a unha peza de pan. A verdade é que probablemente eu non sei se a mellor persoa para vos facer a exemplificación, porque precisamente pois por unha xa contaminación, non? Da perda que temos de apertura e peche, non? Das 7 vogais en galego, pois probablemente non atopedes tanta diferenza como se o dixera unha persoa que ten perfectamente todos os 7 fonemas vocálicos, non? Pero vaya, espero que entendades a diferenza. O mesmo acontece no terceiro chanzo, K, que sería, neste non hai diferenciación fonética. K con acento sería K máis A e K sen acento sería a conxunción. No cuarto, o mesmo co ou co, e así pasamos directamente a compre, é dicir, é necesario facer algo ou compre. Neste caso, con o aberto, que vos di entre paréntesis, é menester, é necesario facer algo, non? É unha obriga, non? Compre que ordenes a habitación, por exemplo. Ou, no caso do o pechado, compre que vostede compre o que necesite, por exemplo. Sería unha forma do verbo mercar, de alguna forma, non? Pasamos aos seguintes, que son, de novo, da con acento ou da sen el. Nun caso é unha contracción, nun caso é un verbo, o que ten acento sería o presente e o pretérito imperfecto do verbo dar, e noutro caso teríamos a contracción de máis a. Esta coñecedela perfectamente porque a utilizades no voso día a día, que xa vola teño visto. No caso de do e do, que non hai diferenza tampouco fonética, desculpade que se saltou así como unha liña, do con acento é compaixón, sentir pois pena, compaixón, non? Por alguén, e do é unha contracción tamén de máis o. O mesmo coa forma e con acento, que sería o presente do verbo ser, a terceira persoa do singular do verbo ser, e o e sen acento, que tamén empregades con total facilidade, sería unha conxunción copulativa neste caso, que une un elemento con outro. Fora, con o aberto e fora, temos no primeiro caso, co o aberto, polo tanto con acento, temos un adverbio, a nena atópase fora, por exemplo, e con fora temos o antepretérito do verbo ser ou do verbo ir. Xa fora por ali cando ti chegaches, por exemplo. No seguinte paso temos má con acento para dicir que algo é ruín, que non é bo, má, que sería me máis a, xa me mandou onte, por exemplo. Outro exemplo de contracción. Máis con acento para adverbio e para un pronome, máis sobre todo utilizámoslo cando dicimos dime máis cousas sobre iso, non? Aí sería con acento, e máis sen acento sería unha conxunción. Non te creo demasiado, mas segue contándome, por exemplo. En no con acento temos un sustantivo que é esa unión que se fai, pois, por exemplo, nunha corda ou ese atado, non? Que se fai, por exemplo, nunha corda cos cordóns dos zapatos ou con outra anaco de tela, non? Pois unha lazada, eso tamén é un no, e no sen acento sería a contracción de en máis o.
No último caso desta táboa temos nós con acento como pronome tónico, nós como primeira persoa do plural, tamén podería ser o plural do no anterior, é dicir, fixen un no ou fixen dous nós neste caso. E nós sen acento, na última columna da dereita desta diapositiva que tedes aquí, sería en máis os. Xa nos chamou Antonte, por exemplo. Sería un pronome átono neste caso. Por se pensabades que xa tiñades suficiente, aquí temos outras dúas columnas de acentuación diacrítica. Temos na primeira fila oso como parte do corpo, é dicir, rompín un oso do brazo, por exemplo, ou oso con o pechado, que sería o animal. Onte vin un oso no Courel, imaginadevos. De novo, o con acento é máis aberto e o sen acento é máis pechado. Esa é a diferenza fonética que nos permite saber a que nos estamos referindo, non? Si que é certo que calquera delas tamén cambia segundo o contexto. Non imos dicir que rompeches un oso, non imos dicir que rompeches un oso, porque sería raro romper un animal, non? Pero sí que vas romper un oso cando che rompe algo, algunha parte do corpo, non? Exemplos traio hoxe, temos no seguinte punto P con acento como parte do corpo ou P pechado como a letra P, a que empregamos para escribir, pois, por exemplo, Pontevedra, ese primeiro fonema chamase P. En cambio, os P's son precisamente con E aberto. Por do verbo poñer e por de preposición simplemente se diferencian porque a unha lle poñemos tilde, acentuación diacrítica, e a outra non. Se para a sede eclesiástica, por exemplo, para unha catedral, non? Como se di tamén en portugués, neste caso, ou se sen acento para a conxunción ou para o pronome. Aquí refírome a se chegas tarde non entres, ou non se aniñou para pasar por baixo da porta e chocou coa cabeza, por exemplo. Só con acento, xa estamos rematando, para adverbio adxectivo, só hai 3 botellas de auga, por exemplo, ou só para preposición. Esta case non a empregamos. Imaginadvos que eu quero dicir que o bolígrafo está sobre a mesa, pois podo dicir que está só a mesa, vale? Ben con acento para presente de vir, ela ven de moi lonxe, ou ven sen acento para o presente de ver. Este sí que pode dar máis problemas. Elas ven moi ben. Neste caso, o presente de vir sí que ten un E máis aberto, ela ven de moi lonxe, en cambio, no ven sen acento para o presente de ver, o que temos é un E máis pechado. Elas ven moi mal. Tamén podería ser a parte do presente de ver, o caso do ver sen acentuación diacrítica, pode ser o imperativo do verbo vir. Ven aquí, por exemplo. Para a seguinte e penúltima columna temos ves no presente de vir, ti ves sempre moi leda, por exemplo, ou temos ves con E pechado para o presente de ver. Ti ves ben? E no último, temos vos con acento no O para o pronome tónico, vos sempre chegades tarde, e temos vos sen acento para o pronome átono. Non vos chamei porque non me deu a gana, por exemplo. Dúbidas se as hai polo chat, e seguimos falando sobre isto na seguinte parte. E temos aquí outra cuestión lingüística destas que me gustan a min. Neste caso vos traio as perífrases verbais. Que son as perífrases verbais? Probablemente os saibades, pero só para refrescar coñecementos ou para traer coñecementos novos, as perífrases verbais son esas agrupacións de verbos, normalmente de 2 verbos, que normalmente, ademais dun auxiliar máis unha forma conxugada ou unha forma impersoal, non? Son esas agrupacións de verbos que nos permiten elaborar pois unha maior riqueza léxica de alguna forma e que ademais teñen un significado concreto, pechado, marcado. Neste caso traemos aquí 6 perífrases verbais que están formadas por exemplo, a primeira delas, o verbo dar máis o participio. En este caso, que indica esta perífrase? Que indica esta utilización destes 2 verbos? Pois indica se unha acción se rematou ou cumpriu, se xa está pechada, non? Non dei aberto a porta da entrada. Fixade, pois está o verbo dar conxugado, dei, máis o participio do verbo abrir, aberto, aberto ou aberta.
O único que se conxuga neste caso é, obviamente, a forma pronominal, non? Ese verbo dar. A forma de participio só pode ter flexión, de xénero ou de número. Non dei aberto, non dei aberta, non demos aberto, ou non demos aberta, ou basicamente iso, porque non se me ocorre outro exemplo mellor. No segundo exemplo temos outra perífrase verbal que sería estar máis unha forma en xerundio ou estar máis a preposición, a máis un infinitivo. Exemplos, para que serve? Para designar unha acción que se está elaborando, unha acción que está en proceso. Un exemplo podería ser, está facendo un debuxo dunha nena, é dicir, estar máis xerundio, está facendo o que sexa, ou outra forma de realización desta perífrase podería ser estar a máis infinitivo. Por lo tanto, está a facer un debuxo dunha nena. O significado é o mesmo? Sí, exactamente o mesmo. En realidade, isto forma un pouco parte da práctica lingüística de cada quen. Se normalmente estamos máis cómodas dicindo está facendo un debuxo dunha nena, pois vale, eu normalmente sempre emprego esta perífrase desta forma, pero hai outra xente que pode dicir está a facer un debuxo dunha nena. É certo que ao mellor se rascamos un pouco sí que hai unha leve diferenciación semántica, non? Pero imos deixalo como que son completamente equivalentes, vale? Na terceira das perífrases temos andar máis xerundio ou o mesmo que a formulación de antes, andar máis a preposición a máis un infinitivo. Para que serve isto? Para designar accións que están en proceso, que son reiterativas, é dicir, que se realizan varias veces ou con frecuencia ou con asiduidade, basicamente, ou que son accións prolongadas no tempo. Exemplos, anda estudando para o exame ou anda a estudar para o exame. Igual que o que dixemos na opción anterior, son equivalentes e úsanse do mesmo xeito, calquera das dúas. Podedes escoller a que máis rabia vos dea, que se adoita dicir coloquialmente. Temos na cuarta, votar ou a pronominalización votarse máis a preposición a máis infinitivo para designar o comezo dunha acción. Un exemplo, boteime a perder desde que cambiei de casa. Cal é o comezo da acción? Pois o de botarse a perder, o de abandonar certos hábitos, por exemplo. Polo tanto, isto é o significado durativo, neste caso desta perífrase, temporal, está marcado por esta utilización de botar máis a máis infinitivo. Para ir rematando, outra perífrase, estar máis a preposición para máis un tempo en infinitivo. E aquí que temos unha acción que está a punto de suceder, que vai pasar de forma inminente. Un exemplo, estaba para pechar cando entraron dúas persoas. Estaba para pechar significa que estaba a piques, é dicir, pode que estivera case pechando a porta. E xusto, pois entraron dúas persoas. Isto sí que marca un punto de inflexión, non, de algo que vai cambiar de forma inminente, de que está a punto de ter lugar. E por último, temos o verbo ser, máis unha forma en participio, que sería unha idea de repetición en experiencias pasadas, non? Sería dar unha idea precisamente de repetición en unhas experiencias pasadas. Exemplo, teño comido máis veces ese cocido. O que nos indica este teño comido, ter máis participio, teño comido, teño lavado, teño chegado, por exemplo. O que nos indica é unha asiduidade, unha forma de repetición de accións que aconteceron no pasado. Como sempre, se tedes dúbidas, temos agora a parte do coloquio e pechamos esta primeira parte teórica con unha recomendación interactiva, que sei que son as que seguramente máis triunfen. Como sempre, está enlazada nese título recomendación e verémola pormenorizadamente na segunda parte, agora no coloquio. Que deixamos por aquí? A Galiciana Biblioteca Digital de Galicia. Aquí tedes acceso a revistas excelentes, tedes unha hemeroteca tamén maravillosa, unhas coleccións para ler, para consultar, para follear online excelentes e que serven, como sempre, como recurso lingüístico, literario e tamén pois de coñecer a cultura galega de primeira man. Ata aquí chegamos con esta primeira parte teórica e no momento de transición, neste vídeo que nos vai levar cara a parte do coloquio, temos unha achega excelente, como sempre, da Escola de Danza, Arte e Cultura Galega e Española de Salvador de Bahía, no Brasil. Dentro vídeo e vémonos nun intre. Ata agora!
Pois aquí seguimos, espero que desfrutarades destes minutos musicais, como sempre, de transición cara a esta segunda parte de coloquio, e non sei se vos lembrades que na última das diapositivas da parte teórica deixamos unha recomendación, como sempre, entón agora imos falar moi brevemente do que podemos atopar e de como podemos utilizar esa páxina web no noso beneficio, neste caso, pois para seguir mellorando en materia de lingua galega de forma pois máis operativa, non? Tamén aproveito para dicir nesta parte da clase que todas as sesións anteriores, saímos pola sesión 22, entón todas as sesións anteriores máis os materiais cos que traballamos aquí cada martes están disponibles para que os poidades descargar ou volver ver no caso das sesións gravadas na páxina web de Galicia Aberta, na aula Galicia Aberta, no curso de Lingua e Literatura Galegas do ano 2025. E isto fía directamente porque esa última diapositiva coa que traballamos sempre leva enlazada a recomendación. En este caso, desprazámonos cara a esta páxina web que é a Biblioteca Galiciana, é un recurso, a verdade, creo, moi valioso, creado pola Dirección Xeral de Cultura, e aquí o que tedes, pois, a parte de coleccións enormes de revistas para consultar en liña, catálogos, pois, por exemplo, este colectivo do Patrimonio Bibliográfico de Galicia, tedes cousas tan interesantes como a revista Nós, aquí enlazada, onde podedes acceder a diferentes números, aos seus compoñentes e a outras moitas actividades relacionadas con esta revista que vos poden utilizar e que vos poden servir, e que ademais poden ser moi útiles para seguir lendo material en lingua galega. A parte diso, se volvemos á páxina principal, pois tedes aquí outras opcións, non? Como poden ser as novas relacionadas neste caso coa Biblioteca Digital Galiciana, tedes aquí unha posible consulta das coleccións que hai, pois, por exemplo, dende monografías actuais ata a hemeroteca, cartografías, manuscritos, ilustracións e fotos en galego, arquivos persoais que foron doados ou que son de persoas relevantes, non? Na historia e na cultura de Galicia, registros audiovisuais varios, e, pois, non sei, música impresa e outras moitas cousas. Se queredes ir directamente a destacados, pois podedes ver o que máis se consulta, non? E creo que é un bo recurso, como vos dicía, para seguir traballando e seguir incorporando esta perspectiva da lingua e da cultura galegas pois no voso día a día tamén, de alguna forma. Sen máis, pasamos á parte de comentarios, que non sei se hai moitas cousas por aí, pero imos ir vendo o que nos fostedes dicindo. Creo que nun primeiro momento temos un comentario no Instagram que ven de Adriana Golinelli, que nos di: meus avós e pai viñeran de Nocelo da Pena, en Ourense, e agora estou no Brasil. Pois, de novo, como sempre, benvida, Adriana, estamos encantadas de que esteas esta tarde con nós e de que vayamos compartindo, pois, aventuras, non? Nestas sesións dos martes. En canto á ortografía, a estructura, non? Da chega que nos trae a compañeira, pois a verdade é que como non a podemos ver aquí en pantalla, direivos que está pois moi ben e que todas as achegas escritas son sempre benvidas e serven para poñer en práctica, non? Os coñecementos dos que estamos falando aquí sempre nas tardes de martes. Hai algunha cousiña máis que traíamos por aquí? Cantos fonemas vocálicos ten o galego? Vale, pois moi boa pregunta de Liliana. Fixadevos que en galego dice que temos 7 fonemas vocálicos. Normalmente, en lingua española, non? No voso caso, seguramente sexa a vosa lingua primeira. No caso da lingua española, contamos só con 5 vogais, 5 fonemas vocálicos, neste caso, tal e como parafraseando a túa pregunta, Liliana, e serían, pois, as 5 vogais A, E, I, O, U. Serían, pois, dúas vogais abertas, unha vogal media e dúas vogais pechadas. No caso, así, igual vos dixo moi rápido, as vogais abertas serían A, E, O, é dicir, o A máis o O, a vogal media sería o E e as vogais pechadas serían I e U.
No caso do galego temos dúas vogais máis, e máis, en moitos lugares dice que non temos dúas, senón que temos 4. Entón, o sistema vocálico pasa ao mellor nalgúns tratados de falar, en lugar de 7, pois de 9. Universalmente falamos de 7. Onde está a diferenciación co sistema vocálico do castelán? Pois en que temos dous pares de es e dous pares de os. É aberto máis é pechado. O aberto máis o pechado. Polo tanto, teríamos vogais abertas dúas, vogais medias con apertura que cambia, porque pode ser aberta máis pechada, o e neste caso, e vogais pechadas e máis u que non cambiarían. As vogais abertas e as vogais pechadas, ao final, pois un pouco que o que estamos falando, non? Segundo a súa articulación, pois crean significados distintos, cambian o significado da palabra, ainda que se trate de palabras homógrafas, pois normalmente por eso utilizamos o til diacrítico, poñemos un til para un acento para indicar a apertura ou o peche, non? Desa vogal e indicar así o cambio semántico, o cambio semántico non, a diferencia semántica que existe entre unha máis outra. Non sei se resolvín a túa dúbida, moi ben traída, a ver se temos algunha cousa máis. Creo que non temos nada máis polo que me están dicindo, entón podedes aproveitar, se tedes calquera cuestión, pois para traela agora nestes últimos minutos, e se non, pois podemos pechar aquí esta parte de coloquio, a non ser que queirades dicirnos calquera outra cousa. Aproveito para indicar que estamos empezando, non, a recta final deste curso, polo tanto, pois cada vez os contidos van sendo máis acumulativos, entón aproveito para van estando máis acumulados, non? Entón aproveito para vos facer unha recomendación así a título persoal, que é que nesas descargas que tedes disponibles, nas descargas do material docente co que traballamos aquí pola tarde, pois tedes sempre unha parte de vocabulario, que creo que é a que máis empregades despois para poder seguir traballando no coñecemento da lingua galega. Aproveitade esa parte de vocabulario, gardade en limpo, ide xuntando todas as que ides tendo, porque ao final idesvos facer, mellor dito, cunha recollida bastante ampla, extensa de vocabulario. E alén diso, tamén tedes a cuestión máis gramatical ou máis sintáctica, que sería a dos verbos, a das conxugacións verbais, que ao final, pois, vedes que estamos tratando prácticamente todos os tempos en galego. Eu creo que tanto vocabulario como tempos verbais e usos, polo tanto, dos verbos, máis algún outro apunte a maiores que vos vai quedando por aí, pois, non sei, como demostrativos, como contraccións e demais, esa parte lingüística é a que máis rédito podedes sacar, da que máis podedes aprender e seguir traballando con ela unha vez remate o curso. E para que non se vos faga moita bola, pois a miña recomendación é que empecedes a recoller e organizar segundo o voso xeito e criterio todos estes materiais para os ter a man e non ter que consultar pois toda a presentación. E ata aquí a miña chega. Non sei se hai algunha cousa, non? Moi ben, pois pechamos aquí. Moitas grazas por acompañarnos unha tarde máis e vémonos o vindeiro martes. Ata logo!